A que lle gañamos os madrileños, os vascos e os cataláns? Si, o churrasco non hai quen o faga como a nós, pero non falamos diso. Queda un segundo e contoche. Nestas últimas semanas fomos explicando aquí o potencial que ten Galicia para colaborar cos seus recursos naturais na consecución dun planeta máis verde e sostible. Elementos fundamentais para fabricar eólicos, paneis solares, coches eléctricos, microchips, móviles, drones, fibra óptica e unha chea de cousas máis. Temos futuro na minería e tamén temos presente. Porque o Ministerio para a Transición Ecolóxica vén de cifrar o impacto da minería na nosa economía. E saímos moi ben na foto. Somos a segunda potencia de España, só por detrás de Andalucía. Galicia é medalla de prata en minería, porque o sector sostén directamente case 4.000 empregos, un 10% máis que hai 2 anos. Na actualidade, contamos con 214 xacementos operativos. Xa ves, tal vez non tanto como Andalucía, pero Galicia é unha mina.